Rianxo Acollo Trail Pico Muralla, Concello de Rianxo, o 24 de abril. A presentación da proba celebrouse no Salón de Plenos do Concello de Rianxo. Nela participaron o alcalde Adolfo Muiños, o concelleiro de Deportes Susto Ordóñez e o presidente da Sociedade Deportiva Barbantia, Manuel Gómez Villanustre, entre outros. O trai celebrarase o 24 de abril ás 11 da mañá organizado pola Sociedade Deportiva Barbantia Roda e o Servizo de Deportes do Concello de Rianxo. Adolfo Muñoz aproveitou para enviar ao garimo de parte de todo o deporte rianseiro á familia de Manuel Bouzas, xogador juvenil do Unión que sufriu un grave accidente deportivo este fin de semana. No referente á aproba, destacou que o percorrido do trail con fermosura e dureza, o que fará gozar a todos os asistentes e participantes. Agradeceu a colaboración de Barbantia a Roda e rematou desesando que esta sexa a primeira de moitas edicións e que a proba se converta nun clásico do calendario galego. Mandar un saúdo a familia e a Manuel Bouzas, xogador do Deportivo Unión, do equipo juvenil que estar recuperándose dunha, dunha lesión grave nun partido de fútbol. Queremos mandarlle un, un saúdo á familia do deporte de, de Rianxo a este mozo e aos seus familiares pois nestes momentos duros a mandarlle todos os ánimos posibles para que teña a mellor e a máis pronta das recuperacións mas a vida deportiva evidentemente sigue e, e vimos presentar pois esta esta prova, esta prova novidosa que terá lugar o 24 de abril que eh, aproveitará pois de algunha maneira a pendiente e eh, o trazado da, da montaña máis alta do concello, Pico Muralla, un pico ademais tamén emblemático dentro da parroquia do, do Araño e que domina todos os cumes de Rianxo para falar desta desta prova e eh, dos valentes que que, que van eh, desenvolvela un desnivel de 530 metros eh, e que pues, de seguro fará as delicias, espero, das, dos asistentes. Manuel Gómez, presidente de Barbantia Roda, explicou que o percorrido da prova consta de 6 km, acumulando un desnivel de 530 metros, con saída do lugar da ermida e chegada ao Pico Muralla. Explicou que se escolleu o Pico Muralla por tratarse do punto máis alto de toda o Barbanza. Aquí, como non temos un monte tan cercano, nin de tanta altura, pois o máis máis cercano que tiñamos era o Pico Muralla. Entonces digo, o de humildes, porque decidimos, bueno, xa que non temos un quilómetro, vamos a, a subir os 500 metros. Facemos unha media, o sea, 500 metros, alargamos un pouquiño que é a media da distancia, porque tampouco non temos esa diferencia de altura tan cercana, entonces subimos a un kilómetro máis do estándar, non? serían 6 kilómetros en 535 metros aproximadamente. E iso, eh, miramos que o, o monte máis idóneo pois, pues, era o Pico muralla Pico Moralla e, e ademais o enclave donde está, porque a subida vai toda a través do encalzo do río Té, donde é o seu nacemento, e, e aí vemos que é un enclave maravilloso, unhas fragas de, de carballos. Eu creo que a xente que vai vir a participar ese día vai quedar encantado. Eh, eh, como veciño de aquí, como eh, trailero que o fago ás veces eh, nesas subidas, é impresionante o paisaje. Susto Ordoñez explicou que se trata da primeira prova desta modalidade que se organiza dende o Concello de Rianxo e que as finalidades son promocionar esta modalidade deportiva, fomentar hábitos de vida saudables e dar a coñecer a contorno natural do Concello, destacando tamén a beleza do percorrido. Dende o Concello de Deportes, en colaboración co Club co apostamos por este novo evento deportivo. Eh, un evento deportivo na que queremos conxuxa, con, con, eh, compaxinar a dureza da prova ca natureza. Unha prova corta de 6 km de, de longitude, pero de que ten uns 530 metros de desnivel. Eh, o cúmio da meta está no, no, Pico Muralla, no Araño, un dos sitios eh, con as vistas máis millorables cara, ría da, cara ría da Rousa. A ascensión é moi dura, porque subes por todas as terras do Araño, hasta o río Ote, pero con os vistas imillorables. A inscripción proba pode formalizarse ata o 21 de abril en msports.es.